noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos de las mujeres de la reconversión, exactamente. Queremos conocer cómo surgió el documental Mujeres da Reconversión, que se pudo ver el pasado 6 de marzo en el Ayuntamiento de Fene. Hoy nos acompaña el director de este documental para contarnos todos los detalles y todo lo que prevé hacer con este proyecto. Sin más dilación, Iago Varela Martínez, muy buenas noches y gracias por venir. Hola, muy buenas noches, muchas gracias. Cuéntanos, ¿cómo surge, cómo nace esta idea de gestionar, llevar a cabo, crear este documental Mujeres da Reconversión? Bueno, pues esta é unha idea que nace da alcaldesa de Fene, de Sandra Permuy, unha filla da reconversión, que levaba anos pois, traballando nesa idea de darlle visibilidade ao papel das mulleres nese período da reconversión naval, nos anos 80, porque sempre que se conta a historia da reconversión, falamos de cifras de parados, falamos desa crise industrial, pero nos esquecíamos do papel das mulleres. Entón, a idea foi esa, darlle, por fin, despois de 40 anos, pois, voz a elas. ¿Ha sido sencillo ir gestionando todo este proyecto? Bueno, a verdade é que é un proxecto que, como dicía, ven de aí atrás e o que fixemos foi falar coa Deputación da Coruña para que se implicase no proxecto, que o acolleu coas mans abertas e a partir de aí deseñamos, pois, primeiro unha serie de encontros con grupos de mulleres para despois darlle forma a esa peza documental que é, digamos, o culme deste proxecto. Antes de seguir hablando de él, me parece que vamos a presentar al resto de televidentes que nos están viendo pues un pequeño tráiler de lo que nos vamos a poder encontrar en este documental para que sepan de qué se trata y seguir hablando de él. Mira, eu son unha muller de traballo gastando e chamaba para decirlle de que as mulleres que non se queden na casa porque parece que sempre somos as mismas. Ou é que esa xente non ten falta ou non sei, non me explico. Unha masacre. Para mí foi unha masacre. Unha injusticia. Eu vou a todas as manifestacións e vexo sempre as mesmas caras. Se foi outro día diante no hosteleiro, éramos as mismas. Era a nosa vida, o noso pan. Eu penso que do que se trata é de convencer de que se sumen á participación activa nesta loita en contra da reconversión. Estábamos no noso posto de traballo, pero sin traballar. Tal como está montada esta sociedade, pois as mulleres hoxe somos as encargadas do cuidado das nenas, dos nenos, somos as encargadas de ter que facer a comida. Eles estaban loitando dentro, pero nós estábamos dentro da casa. É que tamén que as mulleres concienciamos aos homes de que vayan ao hosteleiro e que se queden ali como se quedan a maioría deles. E non que salgan e que vayan a ver o que non deben ir a ver. Cando entras pensas que vas a estar ali toda a vida. Pero o que estamos vendo as mulleres é que vamos ter que salir nos á rúa e con nosos homes que manteñen o posto de traballo que esteñan aí na empresa e non facer o que tiñamos que facer por fora, porque non nos queda outro remedio. Policía encima de nosotros, escapando miúdos por un lado e por outro, foi moi duro. La verdad que al ver este documental, esos sonidos de aquellas mujeres, esa fuerza en la que se ve sobre todo de vosotros quedaros ahí, que nosotras ya luchamos fuera, es eso, es darle esa voz a las mujeres cuando siempre se ha visto la parte más masculinizada de esta situación, ¿no? Sí, porque o papel da muller quedou invisibilizado neste proceso. E foi importante. Sí, eu diría que é fundamental, non? E foi algo que vimos. Chamoume moita atención que cada vez que nos sentábamos con estes grupos de mulleres, porque organizamos un total de 8 grupos, un por parroquia de Fene, o primeiro que dicían que nos sentábamos con elas eran que elas non tiñan nada que contar. E despois empezabas a falar con elas e vías que, ao contrario, elas pois eran as que facían de sostén da vida. Cando eles os homes estaban pechados no estaleiro, cando había movilizacións, elas eran as que tiñan que facer as contas nas casas, as que tiñan que coidar aos fillos, as que vivían nunha incerteza de non saber o que estaba pasando dentro, se a parella iba a volver, se iban poder chegar a fin de mes.
tamén existían as mobilizacións, entón tiñan un papel central na resistencia, non? Entón, bueno, penso que era o momento de darlles voz a elas. La verdad, y con bastante fuerza en ese momento, por lo que hemos podido escuchar, mujeres que dicen, siempre somos las mismas las que salimos en la calle, salir, moveros, o la situación de no salgáis de ahí, que ya nosotras nos dedicamos a hacer lo que tenga que ser desde fuera. Se ve con una fuerza, una viveza que supongo que era una parte fundamental, especialmente para los que estaban allí dentro. Sí, que si algo que destacaría de todas elas, con independencia de que son mulleres totalmente diferentes, non? Cada unha ten a súa personalidade, pero todas comparten esa forza por loitar, non só, digamos, movilizándose sino sacando a familia adiante e facendo que todo fose máis normal, non? Casi todas elas colleulles este momento, pois comezando como quen di a vida, non? Pois o recén mercado un piso ou con fillos pequenos, e entón elas o que intentaban facer era que a vida fose o máis normal posible, non? Que esas nenas e nenos pois non sufrisen, que intentasen ter a vida pois o máis fácil, non? Que poderan ter, ocultándoles a mellor esa información e sufrindo elas, non? Que ademais de sufrir todo ese peso, sufrían despois o da parella cando chegaba e lles contaba pois, a situación que había. Entón, ese sufrimento, pois, penso que aínda queda, non? E aínda para elas sigue sendo moi difícil falar disto, hai moita emoción, e aínda que pasaron moitos anos, pois quedou moi marcado. De estos testimonios que podemos ver se llevan a cabo en un lugar especial y muy simbólico, en la cocina. Sí, quixemos trasladar este documental pois un espazo simbólico e para nós a cociña pois era ese elemento central e era común a todas elas, non? Por qué? Porque a cociña en Galiza e nomeadamente na nosa comarca pois era un espazo de reunión, un espazo no que ao final pois se fala moito máis, se compartían esas inquedanzas, non? que tiñan elas, e era onde preparaban o xantar para os homes que estaban dentro loitando. Entón, quixemos recrear ese espazo simbólico, reunilas ali e pois unha vez ali, pois tamén facer xa unhas entrevistas individuais, non? Empezan facendo por facer un pouco de spoiler, non? Empezan facendo como un xantar compartido e aí vamos intercalando esas entrevistas individuais que teñen moita forza. ¿Cómo fue esa búsqueda de testimonios? Como me señalabas, a lo primero en esos encuentros por parroquias decían, si yo no tengo nada que contar, ¿fue difícil el conseguir esas entrevistas individuales? Bueno, foi un proceso que traballamos moito a nivel local, non? Microlocal, e aí pois teño que dicir que o papel das asociacións, entidades fenesas pois foi impecable, facilitándonos todos, non? Facilitando primeiro esos espazos para facer as reunións, porque quixemos facelas nas 8 parroquias sin sair delas, non? É dicir, que non tuveran que desplazarse moito, que fora un lugar común, cómodo, e despois o que buscamos que nos axudasen a encontrar esas mulleres que estiveran dispostas a falar, non? Non foi fácil, tampouco moi difícil, porque sí que nos puxeron moitas facilidades. Supongo que fácil de participar, sí, pero en el momento de ponerse delante de una cámara, a lo mejor ahí era el momento de decir, uy. Sí, bueno, foi máis difícil ese primeiro encontro, non? No sentido de ter que afrontarse por primeira vez a estas emocións que, como dicía, as teñen aínda moi gardadas, non? Pero como traballamos eso, pois un par de sesións antes do que foi a grabación, digamos que na grabación estaban un pouco máis tranquilas, no que, sabían o que se iba a preguntar, máis ou menos, pero sí que é certo que ningunha delas se puxera nunca diante dunha cámara co que iso supón, non? Entón, aínda así, se pode ver no documental que a emoción volve a xurdir, dicir, non por moito que repitan a historia, esa emoción sigue aí dentro. De esas historias, ¿cuáles son las que de repente, escuchándolas, te llamó más la atención o te puso los vellos de punta? ¿Cuál destacarías? Bueno, hai moitas e é difícil quedar con solo unha, non? De movilizacións hai moitísimas historias, non? Porque recordan feitos moi concretos. Todas elas recordan unha manifestación en Madrid na que coincidiron con traballadores de outros estaleiros, non?
e aí pois, había uns cabalos moi grandes, a policía as cercaba, non? En unhas zonas moi concretas, rodeadas por uns cabalos enormes, e esa sensación de medo de non saber o que lles iba a pasar, se iban cargar ou non, ese é un dos recordos que manteñen todas. E logo hai outro que a min me tocou moito, que é o dunha señora que un día lle chegou a parella e lle dixo bueno, que tiña que preparar unha maleta porque seguramente sería dese grupo de homes que tiñan que ir a Italia a formar esos cursos da fábrica de vidro, non? Prepararon esa maleta e esa maleta quedou preparada no salón da casa para cando se tuvera que marchar, e iban pasando os días e esa maleta seguía aí, nin tiña que marchar nin non, e a dor que tiñan cada vez que vían esa maleta Esa maleta. nese salón, pois era moi difícil de describir. En esta documental me gustaría preguntarle cómo puede afectar o vincular cuando se le llega a nuevas generaciones, a los más jóvenes. ¿Qué aspecto puede ayudarles a día de hoy a los más jóvenes de aquí de la comarca a conocer la situación que se vivió hace años? Eu penso que é unha historia que aquí marcou moito, porque a reconversión a temos moi na sangre, non? É difícil pois, que haxa unha persoa aquí na comarca que non teña algún coñecido que traballase en Astano ou en Bazán, non? Pero esta loita é unha loita que se pode bueno, facer en paralelo a calquera outra loita laboral, non? Donde hai pois, un gran número de persoas. Sigue habendo hoxe en día situacións de empresas que pechan con un gran número de traballadores que se van á rúa. Entón penso que se pode vincular por aí, non? Que moita mocidade pois, pode pois, ver bueno, similitudes non? Con algunha loita industrial que hai hoxe en día, non? Con algunha empresa que pecha na nosa comarca, que tivemos algún caso. Estou pensando agora, por exemplo, en Endesa, nas Pontes, non? Que pode haber xente que tamén se sinta identificado, non? Como agora de repente, cando traballas nunha empresa grande que parece que todo vai ir ben para sempre e de repente pois, te ves na rúa pois, bueno, con tus pais a mellor sin traballo e bueno, penso que é moi similar. A lo largo de estos 20 minutos de documental se combina entrevistas, lugares y escenas simbólicas. ¿Qué lugares tenían que aparecer en este documental? Bueno, evidentemente Astano, non? E aquí pois, tamén temos que agradecer a dirección de Navantia Fene que nos puxeron moitas facilidades para poder gravar dentro das instalacións. Ha habido esa vinculación, hemos podido ver esos encuentros que ha habido posteriormente con representación tamén por parte de estos. Sí, porque, bueno, quixemos gravar ali, non? Tiña que sair a Cruz Pórtico, tiñan que sair os talleres, os peiraos, e despois escenas de Fene, San Valentín, por exemplo, como representación dun barrio obreiro, porque tamén aí hai moitas historias vinculadas a eses momentos de saída dos traballadores, non? Como pasaron de sair case unha manifestación de traballadores á hora de comer a de repente pois, non sair ninguén, non? Entón, esos espacios tiñan que estar. E como ben dicías, pois aí a empresa pois, tamén se portou moi ben. Puidemos facer unha visita con estas mulleres que participaron no documental, non tanto para gravala, pero sí para, bueno, que servise un pouco de reconciliación co espazo, non? Aínda que bueno, cambiou moitísimo, xa non é o estaleiro que agora, non? Está adaptado á eólica mariña, pero sí que, bueno, pues foi un momento moi emotivo porque moitas destas mulleres a única vez que visitaran Astano fora para unha botadura dun barco, non? Este documental no solo es la pieza principal, sino porque también ha habido exposiciones, ha hecho esta visita, es un conjunto por lo que podemos ver de cómo acercar esta situación a las mujeres y a Fene en sí. ¿Qué idea de proyección tenéis de cara a este documental? El pasado 6 de marzo, decía al inicio de esta entrevista, os reuníais allí para mostrar estas imágenes. ¿Qué fue lo que la gente te comentó después de ver el documental? Bueno, había moita emoción, hubo moito choro, pois claro, tocou moito. A xente en xeral quedou moi contenta, as mulleres quedaron moi contentas co resultado, e houve moita xente que asistiu ben porque tiene algunha vinculación non co estaleiro, e a verdade é que houve un cheo absoluto na Casa da Cultura de Fene.
e a xente pois tocoulle moito. É un documental que sin caer no dramatismo, sí que xoga coa emoción, non? E buscaba ser unha peza emocional e penso que máis ou menos o conseguimos e a xente pois quedou agradecida por eso. ¿Quedaron contentas esas mujeres que contaron su vida, su experiencia? Sí, a verdade é que sí, quedaron moi contentas. La gente por allí, por Fene, te comenta, oye, va a haber una segunda parte, vais a hacer algo más, nos hemos quedado con ganas de más. Sí, eso sí, porque a xente quere que se siga un pouco traballando nesa liña e eu espero que podamos darlle maior difusión. A idea é seguir traballando todo o proxecto para ampliálo e desde logo que hai moitas historias que contar. E agora que abrimos este melón de contar a parte delas, penso que é de xustiza pues, continuar con él. ¿Se pudo ver esa proyección en Fene? ¿Se va a poder ver en otros ayuntamientos? Sí, a idea é que a Deputación da Coruña, que encabeza este proxecto, a colaboración do Concello de Fene, pois agora mova este documental polos diferentes concellos da provincia e aí os concellos pois poden solicitar á Deputación a súa proxección, que penso que é unha peza moi interesante a traballar non só na comarca de Ferrolterra, obviamente, non? Pero tamén noutros concellos da provincia. Y que llega a los colegios. Sí, eso para min é fundamental, non? Porque, pasaron 40 anos e parece que esa historia quedou un pouco esquecida, non? De alguna forma, e moita xente nova pois non coñece ni siquiera a historia da Astano ou xa non falemos da reconversión. Entón, penso que se pode traballar, facer algunha unidade didáctica mellor para poder traballar nos centros educativos ese proxecto e esa experiencia que enmarcou a toda unha xeración. Supongo que esa inauguración del pasado 6 de marzo no fue por casualidad esa fecha, en el mes de marzo y muy propio al 8M. Sí, ao final, como dicía, cando traballamos este proxecto e implicamos aí a Deputación da Coruña, a verdade é que a área de igualdade de dereitos civís veuno con moi bons ollos e fixeron que fora unha das patas fundamentais da campaña do 8 de marzo da propia Deputación da Coruña, non? Por otro lado, aparte de esa proyección en los diferentes ayuntamientos, ¿tenéis previsión futuro, proyectos de futuro, llevarlo a otros lugares? Sí, como tamén dicías, o proxecto ten como tres patas, non? Unha deles é o documental, que é a peza fundamental, pero hai tamén unha pequena exposición, que son 8 paneis que complementan esas historias, e unha publicación que de momento está só disponible en versión digital, pero que tamén se vai a editar en formato físico, que afonda un poquinho máis nesas historias. E a idea é seguir avanzando con el. ¿Podemos decir que podrá haber una segunda parte de Mulleres da Reconversión? Eu espero que sí, non podemos dar datas a día de hoxe, non? Pero sí que penso que vamos a dar unha continuidade, non seguramente como unha peza única, pero a mellor con diferentes pezas audiovisuais, a mellor máis curtas e xa centradas en temas concretos, non? Queda mucho por contar. Sí, e de feito, claro, cando ti analizas toda a metraxe que gravamos, non? A verdade é que aí hai auténticas xoias, non? Non pudemos sacar moito máis nesa peza de 20 minutos porque sí que quixemos que fose unha peza breve, emotiva e que nos puxese en contexto, non? Non é unha análise da reconversión como tal, sino do papel desas mulleres e agora penso que podemos continualo falando de temas concretos. Pode ser as movilizacións por un lado ou esas mulleres que traballaban dentro do estaleiro, que tamén as había e tamén teñen moito valor, a vivencia das fillas e fillos, porque tamén hai que ter en conta que non é a mesma vivencia que pode ter una madre que un niño pequeño, que al final se enteran de todo, aunque las madres intenten no darlo a conocer, pero no son tontos y se enteran. Totalmente, e entón esas historias creo que aínda teñen que sair adiante e eu penso que saldrán. Con este documental, Mulleres da Reconversión, ¿qué mensaje buscáis llegar a los espectadores? Bueno, pois eu penso que o fundamental é poñer en valor o papel da muller, non? Que deixemos de silenciar esos papéis que son centrais e aquí veuse que é totalmente central e que poñamos dunha vez por todas ese heroísmo tamén nas casas, non? Que poñamos en valor ese heroísmo dos coidados, non? Que non se vía nas manifestacións, non se vía nos peches e penso que iso é o gran mensaxe que queremos trasladar. ¿Cómo describirías en una frase el documental Mulleres da Reconversión? Necesario.
necesario, sería unha peza necesaria. Y con esa necesaria continuidad también de conocer esos diferentes puntos de vista que siempre, como decíamos, era esa parte masculinizada de los trabajadores que estaban allí, pero todo lo que implicaban las mujeres, los más pequeños y en general cómo se movió todo. Yago Varela Martínez, ha sido un placer tenerte esta noche aquí en este espacio abierto. Estaremos atentos de todas esas proyecciones y sabiendo a ver hasta dónde llega Mulleres da Reconversión. Muchísimas gracias a vos y encantado de estar aquí. Y también muchas gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.